Aprendizes do Evangelho. Um novo mandamento vos dou: amai-vos uns aos outros. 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 Amai-vos uns e os outros. Amai-vos uns aos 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 outros. Amai-vos uns e os outros. Amai-vos uns aos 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 outros. Amai-vos uns e os outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns e os outros. Amai-vos uns aos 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 outros.
Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros. Amai-vos uns aos outros, como eu vos amei. Aprendizes do Evangelho.